Va, que che parece logo, no cuteache? Pois... ideal. Ves? A Lauriña que... Non, está moi manjui. Claro, deixeino así manjui de todo. Ahora, pero pode dar o teu toquiño así feminino, non? Es que estás aí donde non sei. Non creo que faja falta. Viste? Para ojo que me dis. Da nosa mesa para almorzarmos os dous. Pero, manjui, agarda un chisco. Que? Non quererás decir que ti máis eu non falarás en serio. Eu o único que dixo que prefiro ir aos poucos, coñecéndonos mellor. Non, eu non funciona así. Eu non te entendo de medias tintas, nin eso ou é branco ou é negro. Eu cada vez que che vexo acelérome de todo, a ver se me entendes. Non entendo de medias marchas. Pensei no mellor, Manjui. Vim para quedar contigo. É arriscado, pero podenos funcionar. Home, eu creo que sí, O sea, hai que poñer cada un da súa parte É unha tranquilidade para min saber que vai ser Paula a que garanta que se manteña a personalidade do Obradoiro e se conservan os postos de traballo. Non sei, ao mellor a ti pareceche precipitado o meu afán de vender, non? Pero... Non tens nada que justificar. Tes un negocio e queres vendelo. A cousa máis normal do mundo. Foi un placer traballar contigo. Onde hai que asinar? Son a muller máis afortunada do mundo por ter amigos maravillosos como a vos. Gracias. A ver. Tres contratos novos para Canarias. E 3 menos en Portosás. Eses canarios do nabo mandan os plátanos e levan os homes. Que barbaridade. E detrás deles as mulleres e os nenos. E os vellos non nos levan porque están no cemiterio, que senón... Que che pasa? Teño calor. Teré de la calefacción a tope, non? Mira para aquí, mira para aquí. Mira para aquí. No último ano, 34 defuncións e 7 nacementos. Sí. 106 baixas no censo e un par de altas. Ai, que esperabas? Aquí que futuro lles espera? Agarrados a unha vaca ou abandonados ao mar? Iso non é vida. Mira, axúdasme aquí que... Non, esos non. Pola cervicais, xa sabes. E despois extrañaste do censo. Se ti non colaboras, a ver que vai pasar. Pois como veixemos dos 15.000 habitantes, lá se vai un bo pico do financiamento municipal. Caracha, aí doi, alcaldesa. Os políticos, en canto vos tocan os cartiños, aí xa se vos acabou a imaginación. Necesitamos eses cartiños como pan para a boca. Mira, o arranxo do paseo marítimo pendente. A gardería municipal que hai que facer. E todas esas cosas. A gardería para que nenos, se non hai nenos? Algún virá en camiño, non? Ti estás ben? que andar a modiño, papá? Sofrí unha caída, pero te imagina que me canso o mar, que? Non é cousa. Se fose Ladislao, escoitaríanse os berros en Corbelle.
O meu Ladislao. Veña, non o vas facer máis, verdade? E xa está ben de andar por aí como unha alma en pena. Metido? Veña, xa está. Agora a coidarse, Couto. E nada de andar a dar paseos polos cantís. Que pasa? Foi un golpe importante? O da caída non, pero o da morte de Ladislao, sí. Vaille custar levantar cabeza. Xa, pois o viras pola casa. É o peor que lle pode pasar a esta idade, quedar ancorado no pasado. Si, necesita ilusións novas, algo que lle faga revivir. Vouche dar uns antidepresivos suaves, pero quero que yo supervises, ti, de acordo? Non creo que esa sexa a solución. Necesítame a min, máis que nada no mundo. Paula, axúdalle a sentirse útil. El o que necesite é algo que lle faga revivir a súa vitalidade, a súa enerxía, Que tal algo pequeniño, indefenso, que lle mexe no colo? Un ser indefenso que lle faga renacer a súa fortaleza. Perfecto. Nada como iso para curar as penas. Hai estudios que o confirman. Pois precisamente estiven pensando neso e creo que o mellor vai ser darlle un neto. Home, Paula, é demasiado forte, non? Home, como terapia de shock funcionaría, pero que tal se probamos cun cadeliño, Ti crees que un cadeliño enchería o oco de Ladislao? Paula, a maternidade é algo moi serio. Non se pode tomar a broma. Hai que pensar que é un fin en si mesmo, non un medio. Xa, pero isto é algo... é unha necesidade. É grande. Que? Atópaste millor? Así. A infusión virame de maravilla. Pois o dito, ou aumentamos o índice da natalidade, ou alaban as subvencións, é unha morea de cartos. Muller, eso de ter fillos pro ascenso é como parilos pro hospicio, non? Pois ben animal, home. Unha causa común, unha necesidade social, o relevo xeracional. E veres, ti unha cousa, tes todo empantanado, tes que facer a puñetera masa aquí, na podes facer no almacén, como fai a xente, che. Chapa. Chapa que? Ti igual pensas que é un hostaliño que se levanta con Ave Marías. Nalgún lado teño que amasar, digo eu. Arreda de aí, ó. E logo, por que non probas a amasar nunha amasadora, que me parece que xa é para eso? Hai que modernizar un poquinho a ferramenta, che. E falando de ferramentas, como non o sei de la vosa, vai vos quedar enferruxadas. Cal di Celia? A de sen oso? Esa mesma, que vocación. Que? Para que a queredes, O meu, este tema, vai, tes que consultalo con Lindiña porque é a que goberna a miña ferramenta, entendes? Eu xa non goberno nada. Mira, que che parece de resposta a Carmiña, por exemplo? Boa pero escasa. Fillos únicos non se crían ben, nena. Mira, cando estas ovellas se meten a ter un fillo, o mellor Lindiña máis eu metémonos o segundo, Tes razón, Celso. Que? Vos cantos fillos lledes dar ao Consello de Portosás, que? Eu encargaba un pitusiño rapidamente, O mal é que algúns van pensar que xa é un pecado mortal dos grandes. E sen bautizare, tampouco che serve por ascenso, Non. A min gustame facelos. A Concha non lleva iso. Di que os nenos, eso de mamar, dalle como grima. Terá medo de perder a silueta, non che dixo. Ai, que veciños conscienciados teño ao meu cargo, Carjonsa. Eu creo que non teríamos peja para eso de ter un rapaz. Porque ela traballa para o Estado de mestra. Eu teño un negocio que vai prosperando adecuadamente. Eu creo que... Mira, Celia, ti cantos fillos tes, Eu ningún. De momento. Paula, estás aí? Pauliña, estás aí? Moi ben. Perfecto. Pois xa está. Sente. Gracias. Ai.
Dende cando te encontras así? Pois unha semana, máis ou menos. Pero estou me levando fatal. Mareome, teño unhas sufocacións tremendas. Normal. Perdas de ouriños? Tamén. E iso parecíame raro, ves? Ao esbirrar ou cunha gargallada vaise mal o mexo. Xa, muller, pero, claro, no estado no que ti te encontras, os músculos perden algo de ton e, claro, ao facer calquera esforzo, pois pasa o que pasa. Tíñame preocupada, como xa non son moi nova. Nin moi nova, nin moi bella, Celia. Para estas cousas non hai unha idade concreta. Cada organismo ten o seu reloxo biolóxico. O meu tardou en soar, pero soou. Pero nada darlle caprichos ao corpo, nada de antollos nin depresións. Tirar para diante e aguantar co que veña. Iso sí, é admirable. Outras nesta situación estarían xa moi afectadas. Xa, que se lle doi aquí, que se lle cheira a colá. Falta de preparación, Anselmo. Ignorancia, que lle queres? Efectivamente. Toman esta etapa como se fose unha enfermidade e non o é, equivóquense. Cando a xente o saiba. Ninguén o vai saber, muller. A menopausia produce unha revolución interna moi notable, pero non trascende. Como dixeches? A menopausia, o climaterio, a etapa pola que ti estás pasando e que tan ben levas. Estás seguro? Pero mira que tiven unha falta, este mes non me veu. Alteracións menstruais, outros dos síntomas máis significativos. Vaite facendo. Ou seja, que non estou, nin vou estar. Embarazada, queres dicir? Riñadeu, pero que parvadas dis, Anselmo. Como vou pensar eso? É de quen? Ademais, os fillos, hai que telos de novos. Iso sí, como a Paula. Tan noviña e está empeñada en darlle un neto a Couto. De verdade? Ai, que alegría tan grande. Un monchiño con un netiño tan repoludo como el. É un sensado máis. Pois, é que vai ser Anselmo. Ai, eu aí, Celia... Toma. Gracias. Ai, pois eu sí. Se non foste por aturar o pai, tería un fillo encantada. Algo toleirana é ese, Paula? A quen se lle ocorre pensar nun fillo sen ter mozo? Non se esa santija. Hoxe en día as mulleres deciden ter fillos soas e non pasa nada. Crialos soas, sí. Pero para facelos necesitamos alguén, non? Home, claro. Pero que pasa que eso acabache comprometendo, Rosiña, eu a verdade, non estou para nada. Pois recorre a inseminación artificial. Ala, como as vacas. Pois eso non é nada, Loli. Hai mulleres que deciden recorrer a prestación temporal dun progenitor. Tampouco eso, Por exemplo, que lle gusta Manjui. Eu deixolle uns días ata que quede embarazada e todos contentos. Podendo escoller Manjui non ten moito a que. Ai, non está nada mal, sería unha boa opción. Ai, non as quero oír máis negras. A min tanta modernidade non me chista un pelo. Son opcións. Ademais, coa inseminación artificial non hai sequera contacto físico. Métese todo nun tubiño e xa está. Nun tubiño? Sí. Non sabía. Xa, e teu fillo pregunta por seu pai e ti dixi que era de cristal e que escachou. Eso non é así. Non sei, eu o único que sei é que o meu pai cada día está peor. A verdade é que faría o que fixese falta por axudalo. Ben, eu marcho. Aí deixa. Veña. Esta vai nos dar un desgusto, digo volo eu. É capaz de abusar do primeiro home que tope por diante. E a ti que máis che ten se non te some? Pero vos sí. Se eu estivese casada e me mirase para el, arrancaba os ollos. Pois a min daríame igual. Tomaría como un servicio solidario. Sí, todo un detalle. Pois que vai a un ONG. A min como me tocara desgraciaba. Que pinto eu indo á escola aos meus anos? Mira, Concha, nunca é tarde para aprender. E a escola de adultos é unha boa oportunidade para ti. Para lerlles contos aos teus fillos, por exemplo. A ver, que vai ser deses neniños sin un hai que lle lea algo antes de dormir. Mira, temos a alcaldesa empeñada en que haxa nenos por un tubo en Portosás. Pero ti cala a boca, que só tes unha. E así está de mal criada e de egoísta. Hai que producir, Conchiña. Que? Cal te animas? Eu animo-me a diario, pero ter asido non che é do mesmo parecer. Ai, pois Paco di que se non tedes fillos é pola túa culpa. Oh, e ten razón. Tiñaos mañá mesmo, pero cun outro. Ai, cada vez que me mira con ese ollo retorto... Non me extraña. Pero ti miraches-te ben, Conchiña, miraches-te ben. Ese corpo estáche pedindo a berros un gimnasio. Esta roupa, estes pelos. Ai, Conchiña, Conchiña... Pero a quen é ter asido? Estouche dabondo, Pero ti faino por ti. Un fillo cambia a vida. É por ese neno que Portosás necesita. Pero amañate, muller, que xa verás como a Paquiño lle entran ganas de facerche nai. Pero tamén penso no neno, Celia.
feo, cativo. Non é un pecado traer un fillo así ao mundo. Ai, hoxe non tes problema con eso, Co conto do xenoma podes traer nenos con ollos azuis, como che dea a gana. Claro, se non che gusta o modelo Paco, pois colles o Bertín ao Orborne. Anda, apaga esa calefacción que estou ca fome. Pero tenmo que facer Paco. E cada vez que se me acerca con ese cheiro... Ai, que falta de civismo, que pouco espírito cidadán. A única Paula. Paula... a de Couto? Sí, a de Couto, Pauliña. Sen mozo e sen nada, pois vai ter un fillo como Deus manda. Sabedes que vos digo? Oxalá que sea un par deles. Ai, pois, se ellos fixese Ismael, habían ser ben guapos. Pero se a Toti ven que levar a un médico e todo. Espero que non me dea máis sustos por hoxe, Lástima dun home tan íntegro como a teu pai. Teme realmente preocupado, Paula. Home, se sae todo como teño pensado, espero que se recupere pronto. Pero necesito axuda. Pero, Paula, parece mentira. Como non me dixeches antes? Por vos o que faga falta. Que é un tema delicado. Escoito, pero se che digo que tratándose de ti, calquera cousa é pouco. Vale, pois agárrate. Porque quero ter un fillo. Un fillo. Vaya, verdade é que ser pai non estaba nos meus proxectos inmediatos, pero... Non é tan fácil. O que sí teño claro que o pai dese neno ten que ser unha persoa intelixente, con carisma, polo menos equilibrado. Que responsable escollendo que xens queres pro teu fillo. O que non quero son compromisos, nin ataduras. Nada, compromiso ningún. Se o fixese eu, sería porque me saí de dentro. É que tamén estiven pensando na posibilidade dun doador anónimo. Un doador anónimo. Entendín que querías establecer un mínimo control. Claro, un mínimo control fai falta. Que o perfecto sería, pois eso, que fose unha persoa sensible, de fiar. Eso xa me parece moito máis sensato. Pensa ben, saberás como finalmente recorres a alguén de confianza. Eu mesmo. Non, te implicaríaste demasiado. Isto é un proxecto meu. De todas formas, gracias, ¿Hay alguén aí? ¿Hay alguén aí? Bo. Son Ramón Couto. Estou pechado na radio. Escuítame alguén. Por favor. Hola. Que ben, ole. Ole, ben, non? Pois hai que xantar de contadiño, porque temos que botar unha sesta e facer a digestión, Serás pillabán. Anda, axúdame a coger este cadro. E vai quitando do payaso. Pero que mal ten este lojo, pero ti ves que falta de sensibilidade, nin as túas bajo se conmoven. Poñerémolo noutro sitio, home. Claro. Podémolo pôr no cuarto do neno. Que che parece? Non che gustaría ver un rapaciño por aquí pululando cos teus filliños bolideiros? Se le estaría encantada. Esa muller non as pensa, Mira que andar facendo campaña para aumentar a natalidade. Que mal tenla. Os rapaces son a alegría da casa, non? Home, non dixo moitos, pero 7 polo menos, como a nós. 4 mulleres e 3 homes. O desele a coacción, Manjui. A maternidade ten que ser responsable e, sobre todo, unha escolla libre por parte da futura nai. Ela co pai non pinta nada ou como ela? Home, un pai responsable, sí, pero onde hai homes deses? Nin que fose tan difícil. Que hai que cambiar un cueiro? Pois cambias un cueiro. Que hai que darlle o biberón? Pois dase o biberón. Que hai que facerlle así? Pois falle así. Doutro xeito, doutro xeito. Detalles superfluos, a ver. Ti controlas algo de psicología neonatal? Ou sabes algo de estimulación precoz? Non? Pois en eses puntais ninguén pode considerarse pai responsable. Home, muller, eu podería ensinar a... Eu quise a andar en bicicleta, ou amarrar os cordóns dos zapatos, non? Ou eu quise asobiarlle as nenas cando vayan pola rúa. Claro, reproducirías un sistema caduco e sexista, e eso non é. Faltache madurez. Sí. Nin eu mesma me considero unha nai preparada,
Ti sabías que incluso a temperatura da auga do baño pode deformar o sistema nervioso central do cativo? Como? Comemos. Non, a verdade é que non é. Pasouseme aquí aquela, non é. Vi gijones con un col en cada mano e un cuchillo en la outra se abalanzó sobre... Se balanzou. Vou-te balanzar eu e ti. Deixa o raio da novela que as toleas debes. Pois sei que a Paula quere ter un fillo co primeiro que se lle poña a tiro. Concha, que non te zafas só. Co primeiro que se lle poña a tiro a nosa Paula. A nosa Paula sabe escoller, che. Ten bo justo. Dígoche unha cousa. Paula gustanlle, entendes? Como a mí, tipo Tarzán. Ai, papi, non te superes, ok? Si é todo, manda carallo, A Coutinha antes non levantaba nada. E agora, desde que ven do Brasil, está feito unha garota, carallo. Evaristo, dese tema é mellor non falar nada. Bueno, estáseme secando a leitada, vou choiar, non? E ti aténdeme. Xa podes facer coa jaita o que che pete. Pero como saiba algo, picocha, oiches, picocha. Muller, que vou facer eu? Xa sabes que eu son todo teu, churri. Hola. Ponme un café Hola, con leite. Paula. E máis un cacaoñá que invito eu. Con jorabata. Ainda que a mona se vista de seda... Non fajas caso, Tarasido, que estás moi guapo. Ti cala, Lurpia. Agarrar hasta Ismael, que ben tiña onde. Os homes das demais sonche sagrados, oíches. Tranquila, que non o ia comer. Lle fajas caso, ti agárrate o que quires. Ti agárrate a quen quires o que... Che, o meu agarre non... O meu agarre non co goberno a todo, lindiña. Tranquilo, non viña a jarrar a ninguén. Só viña a buscar a meu pai. E por qué? Debe de andar pola praia. Sí, marcha a buscalo. Que, o mellor aquí, al género non pecha crisma. Mira, sí. Ganas non faltan. Mellor marcho e paso do café. Vexo que hai moita agresividade, cóbrame. Non, que te invito eu. Moitas gracias, Tarasido. Estou aquí. Ei, Ramón, e logo ti que fas aquí, ó? Brais, Que pasou? xa levo un anaco aquí pechado. Entrei e xa non fun home de sair. Bueno, pues xa que estás aquí, agora non marcha. Senta, que me vas a axudar a facer o programa, ven. O proceso é moi simple. Antón non o vistes, non? Levo todo o día detrás del. Teu pai non está ben, Paula. Non deberas deixalo só. No seu estado é que han de facer unha parvada, ademais. A Couto que lle viña ben era un pouco de dispersión. Sí, pero que me ten esgotada, Carlos. A pouco que me despisto desaparece da miña vista. Refúxiase na soidade para recrearse no pasado. Eso non lle axuda a nada. E non me poñas máis nerviosa, Tranquila, Paula. Carlos, entón... Hola, Rosa. Hola, Rosa. Que hai? O que che dicía, ti colle as mostras, mételas aquí, despois analizámolas e xa veremos o que pasa. Canta máis cantidade, mellor, supoño, non? Home, cun chisquiño abonda, pero nestes casos xa sabes que é difícil dosificar, así. Fai o que podes. E despois douchas mostras a ti ou levas ao laboratorio? No, directamente ao laboratorio, así gañamos tempo. Mira, Anselmo, por favor, acompáñasme, que estou un poquinho nerviosa. Vamos buscar a meu pai. Veña, vamos. Aí tes. Adeus. Hasta logo. Hasta logo, Carlos. Así que xa vexo que está todo decidido, non? Pois sí. Estou por min tranquilo, que nada, xa vin que Pauliña marchaba contenta. Paula, a muller está moi desgustada con seu pai. Xa, pero como ti es tan bo, que es un anaco de pan, vaslle axudar a que o sobreleve, non? Non, Carliños? Ya, iso son cousas moi íntimas, pero se me necesita non podo negarme, non? Que tes? O raña. Pero imos ver, Carlos. O do tubiño non ia ser mango. Mango, el non ten tempo, muller. Non, a mí non se me perde nada. É un poquinho desagradable, pois xa sabes, tens que coller o cámara. Detalles non, Detalles non. Tranquila, muller, hai poñer unhas luvas. Todo sexa pola ciencia, non? Dalle como un home, che, dalle como un home. Oye, ti, que queres, ó? Que queres? Que vai buscar? Mira,
teño que levar ferramenta, porque Evaristo a única ferramenta que ten é a raspeta. Che, dalle que a raspeta ás tuberías, dalle que a raspeta ás baldosas, teño todo aquilo feito unha merda. Onde está a caixa aquela que levarei eu xa dunha vez? Tela, está dando co pé. Pero a ver, dime, que lle falta a Evaristo lá? Aquí, polo visto, agora en Porto Sás, todo o mundo lle falta algo, lá. Ten algún requisito que cumplir máis para satisfacer o señor Petróleo? Porque... Eu xa sei do que está dormindo no sofá. Non, estás dormindo no sofá. E ti que che importa se durmo no sofá ou non Que durmo no sofá? tes, só? Son eu, que tes? Que non estou preparado para ser pai. Que se vou convertelo o neno nun alcohólico. Que se vai ser mala persoa. Que... O da auga do biberón. Fundamental. Curioso, era unha coña. O que che quero dicir é que son discusións normais, estáche tanteando a ver como respiras, non hai outra, che. Ti estás tranquiliño. Non quero, Ti sigue reflexionando, así que vas moi ben. Vai to carallo, anda, vai to carallo. Arranca de aí, arranca de aí. Hola. Pauliña, que? Non vistes a meu pai, non? Non vin, que pode andar por aí, que lle quer lo. Vai, dime unha cousiña aquí, así en confianza. Ti crees que eu sirvo para ser un bo pai ou un pai como debido ou non sirvo para... Non sei, Manjo, supoño que sí, sí, porque non. Pero agora que me preocupa, me axudasme a buscalo, por favor. Sí, moi a ver, pero tenme que guiarte porque eu non sei por onde empezar. Por onde queres Estou empezar? como a ti, ando tan perdida como a ti. Non sei, levo toda a mañá dando voltas, pero por toda a vila. Toda a mañá non, todo o día. Ata me axudou Anselmo. Pois vale, pois mira, damos unhas voltas por aí e se topamos, topámoslo, se non... Esta Celia é o demo. Agora pídeme permiso para proxectar películas desas no petróleo. E antes fui polo xulgado para preguntar algo dunhas subvencións a futuros pais. Quere cativos para subir o censo. Só lle falta chamar por teléfono a Cigoña e darlle un par de enderezos. Pois pódelle dalo de Paula, que anda disposta a encargar un neno. Filla, fai ben, se quere. Sí, fará, pero tamén así do primeiro que pille. É que ás veces non se pode escoller. Ela escoller pode, que andan todos doentes por ofrecerlle os seus servicios. Todos. Todos. Así é todo, aos Couto, tamén xa lle chega tanto pedir. Primeiro que si un ril para Ladislao, agora que si un fillo para Paula. O próximo, non sei que será. Unha próstata para Ramón. E ti que? Cando te vas decidir a encargar un currasiño? Cando chega o momento. Mira que estas cousas vai nas deixando unha e cando chega o momento é tarde demais. E que estivera menopáusica. Muller, non digo iso, pero... que sei, hai un tempo para todo na vida. Xa o sei. E ademais, non me digas que non che faría ilusión ter unha criatura. Pois que queres que che diga? Coa que teño de momento, xa estou servida. Digo por Evaristo, Hola, son Paula Couto. Sí. Mira, chamo porque quería que me fixerades un favor, que resulta que meu pai non aparece en todo o día e estou bastante preocupada. Se podíades... Vale, sí. Sí. Pois en canto saibades algo, chamadesme. Moitas gracias, Veña, chao. Nada. Este home non aparece. Se me temo peor, Non, Paula, non. Pero que como lle pase algo a Ramón... Colleches moito cariño, non? Cariño, a verdade é que vos metestes os dous moi dentro de min. Botase tanto de menos a Ladislao. Claro. Necesitas un home ao teu lado, Paula, alguén que te axude a levar as rendas do negocio e da familia. Tendo amigos como a ti, a verdade é que é bastante levadeiro. Relativamente. E que despois está o tema do fillo. O home que escollas como pai podeche pedir contas o día de mañá. Chantaxe, quero dicir. Home, por poder pode. Non creo. E logo está a criatura en si mesma. Non me vas creer, pero... empezo a pensar nese neno como se fose meu. Non estás falando en serio. Como que non? Mesmo me fixo ilusión marcarlle isto. Melodías que soan como un rolo para que bonito! soltados polo desacón. Hola! Música que nos axuda a levar as adversidades do día a día.
que de pouco vale cando o pesar é tanto e tan fondo. Carlos, abre agora mesmo que xa sei que estás aí dentro, Abre! Agora non podo. Como que non podes? Que estás facendo? Un traballo, muller. Xa sai agora mesmo. S.A.? Que fui? Que fui S.A.? Nada, muller, estaba co tubiño das mostras e caeume algo nunha man. Pois co berro que deches, o tubiño ten que estar a reventar. Case. Dirás que son anticuada, pero a min facer estas cousas pareceme unha porcallada. Muller, algo non xento sí que é, pero os traballos sucios tens que facer alguén, non? Xa. E como non hai máis homes en Porto Sás, Tan capacidades como a min, non, desde logo, non é por chufarme, pero non vale calquera. agora resulta que va a ser un superdotado e ninguén o sabía. Hai que ter certa habilidade, práctica, sentido da oportunidade, Sabe lo que che constancia, digo? sobre todo. Que é mellor que seas ti só, co tubiño. Se che sobra tempo. E andan todos doentes por meter eso nos tubiños. Igualiño que se desen esmola para o domo. Non as quero ir máis negras. Sodes brutiñas de carai, É algo tan normal como a doazón de sangue. Oxalá. Se che sacasen o éxito aqueles cunha xeringa, xa verías ti como era igual. Se me para a pensalo, seguro que ten que estar tipificado como tráfico ilegal de semente. Mira, eu teño unha dúbida, a ver. Se un dos nosos maridos doa eso a unha muller, eso é infidelidade? Eu sentiríame traicionada, desde logo. E eu, unha cornuda como está mandado. Pois eso os parece unha infidelidade, Xa non? podedes estar tranquilas, Paula xa ten papá de encargo. E logo quen é? Quen é? Carlos. Sí, Carlos. Anda, dalle que te dalle panchelo o tubiño, acábame de dicir. Xuís tiña que ser. Esa Paula do Nabo sempre vos foi moi interesada. Xa ves o que estedes todas moi tranquilas, non? Tampouco é para poñerse así, Rosa. Ai, non? Pois cambia o posto. Home, pois se Manjui aceptase, eu respetaríao. Non se dixo que se xa como para darlle palmadiñas no lombo, pero sería a súa decisión, non? Sabes que me extraña? É que Celso díxome que Mangui era o elexido. Sí, é que díxome que escoitou falar a Paula e a Mangui do asunto. Estás de broma. Manjui nunca me faría eso. Carallo, como doe. Ai, doe. Ti non eras a que falabas de tolerancia e respeto ás liberdades, Aurea? Pero non me toque de los ojetes, home, de Paula acabouse. Olvidádevos de Paula, escolliu a Curriolo e xa está. Acabouse. Está claro, pensou en nós e entroulle medo. Sairíalle un fillo moi machote. Igual pensou en min e pensaría que estou en veda. Mal sabe ela que un favor furtivo faiselle a calquera, Colleu medo, home, colleu medo porque con calquera de nós, a nosa Paula, con calquera de nós, nun parto, saenlle 3 criaturas. 3 criaturas. Ela. Ala ela. Se quere ter un mexericas, pois escolliu ben. Hola, ex-papás. A ver, que queres ser o padriño? Padriño, diz, xa, padriño lá xa concibiron aquel quen é o pai lá, listiña. Pois Mangui ou Carlos? Que? Ti, Mago, eu que sei. Pero Carlos... Carlos, que lle vais aí con Carlos? Unha pichara papuda desas? Para iso podías coller a Viriato. Che. Viriato aquí presente ten moi boa planta, o que ti quires, pero Viriato non é daqui, por tanto Viriato non entra no campeonato. Pareceume que falabades do meu fillo. Hola! Por certo, é moi feo xa de atribuirlle a paternidade a outro. Che. Vino eu con estes ollos, Chegaron un acordo no taller de Curriolo, que? Carlos xa anda cas mostras. Ela! Non se xades lingoreteiros, nin infravaloredes a Paula, por favor. Ti, pois que vas ser candidato a ti. Mira como me desestabiliza coa risa, mira. Que Paula? Recapacitou. E o sentido común conduciu a tamén, como era de esperar. Disti. E descartou tamén eses métodos fríos e distantes. Farémolo ao xeito tradicional. E mira unha cousa que vai que comentaron que Viriato é nome de guerreiro. Sí, mira outra cousa. Polo xeito tradicional, xa di a palabra. O guerreiro quer guerra, non é?
Billy Jones salió disparado pola cristalera del salón. Dio aquí. Aló. Mira unha cousa, é que o guerreiro e a violencia son cousas que chaman pola violencia. Pois sí, compañeiros, esa criatura vai ser miña. De feito, xa lle marquei un agasallo e todo. Home, que ben, un agasallo, que ben cousa. É por curiosidade, nós, é por curiosidade. Mira, o agasallo ese... Flota! Ti que embesendo, cousiña linda. Moi bonito, Manjui. Decides unha cousa así e ni sequera me consultas. Outra vez, xúroche que non sei de que me estás falando, Áurea. Falar esas cousas falanse parella, pero claro, ti... Que contradictorio, como moderno que es para unhas cousas e para outras. Se me dixeses polo menos que é o que che fixen eu para que te poñas así comigo, ainda podería entendelo, pero non entendo nada. A mí non me fixeches nada, pero vai me custar superalo, eh? Superalo o qué? Pero eu para mí que ti levaches un golpe, che. Hai un golpe, non? Sempre dicido lo mesmo. Pois non levei ningún golpe. Estou decepcionada, nada máis. Pero por qué? A saber onde jocharías. O qué? O que o tubo, non fajalo parvo. Que tubo? Tamén iso me queres ocultar. Ah, me cansa, Demo. Pero o que che quero ocultar, oh? Gina, vería tomar de chicaló, Pois xa verás como gastamos os daqui de Porto Sasis, mi riato do carallo. Gina... Que ver isto? Pitusa, que milagre ti por aquí? Faltaba mal, Evaristo. Faltaba algo? Pois colla aí, ovos da casa, ou alhos, ou prixeles, ou cebolas, teño de todo, non me falta de nada, Ai, Parviño, faltabasme ti. Por eso vin, para podermos estar soiños. Tiñas que razón. Con Sabela polo medio non é o mesmo. Xa, o mal é que agora teño choio, Pitusa. Que non é que estou traballando no mundo. Non querías que traballara? Pois traballo de sol a sol. E teño lomo que non estou para músicas, O único que quero é sentir o teu calor, Evaristo. Unha mirada cariñosa, unha caricia, eu que sei, da mamaíña, polo menos. Ala, encantado, Pitusa. Marcho que chego tarde. Digo que teño que marchar, toma. Ei, por que non nos falamos primeiro? Non falamos nada. Nada. As nosas mulleres non nos empreña ningún forasteiro. Non, que ben estabas. Que ben estabas se non cruzara o río Grande de vai un forasteiro. Non me diredes. Diámolo, meu. Non sería mellor esperar polo terceiro home, Villijones? Calarás, pa cojones. Francisco! Unha! Ai, que carallo! Dúa! Ai, home! Na trance de non me dere! Ei, que dite? Rata! Monta cá! Raspa tú! Unha man! Merda, reclusiu-me! Pola respeta, mona! Me cago en tal! Unha respeta, vale? Na traje! Amigo! Amigo, meu! Coño, jonte ben! Arriba! Vai! Bichico! Onde pa? E ti que, mona? Petróleo. Petróleo. Belinda.
A mí gustoume cando lle dixeches non debiches pasar o Río Grande de Vai ao forasteiro. Que vai, Evaristo atendo o detalle. Cando lle dixo este, pero o tipo a punto de chorar e vai e saltalle. As nosas mulleres non se empreña ningún forasteiro! E ti que? A mí, José, moi ben, fixeche morder o salitre. Pero se lle puxarse unha pedra ao pescozo, mordería o lodo. Pero chegastes tarde, que o teu non é normal. Non cheguei tarde tal, Que? Chegastes tarde, ó. Porque estuve falando cun home que ten un can, Chegaste... Duelo. Isto hai que resolvelo cun duelo. Duelo de que? Duelo. Cuidado aí. Cuidado, que son morto, vale. 25 pasos. Lombo con lombo aí. 25 pasos non sai, que non... Bueno, pasos pequenos só, duelo. Villijones miró al Texano y las campanadas sonaron una tras la otra y así sucesivamente. Dan una, dan dúas, dan tres, dan cuatro. El marshal entró en el salón y... ¡Carajo! Meu home, Dios! Ei, que pasou, che? Sei, a marcha xa. Pois quitadasme. Que tal? Estamos aquí cunha paverada das novelas do aquel... Mira, quita! Canto tempo que queres tomar? Que che poño? Ponme un agua. Ela! Estou de paso que ven o correo mandar as mostras, pero xa está pechado. Ela! Pero, mira que o das probas excusabas porque comenta todo o mundo que xa aquilo é o Viriato. A Viriato? Sí? A Viriato, non. A Viriato. A min foi o único que lle deron o tubiño. É en chino, Sí. Levoume traballo, pero en chino. É que debe de ser unha tortura. É mira unha cousa que... A quen se lle ocorrería isto dos aqueles? Porque Paula non foi, non? O dos vidros, estes o dos. Isto foi cousa de Anselmo. Anselmo é o médico encargado de toda a operación. Escolleume a min, normal, non? Normal. Claro. É mira unha cousa... É algo que tes ti que non teñamos nós? Este Evaristo. Home, é evidente, non, Evaristo? Eu vivo permanentemente nos cantís, entendes? Estou en contacto directo coa natureza. Entón, Todos son o máis preparado. Preparadísimo. É un Tarzán, Evaristo, é o que é? E non é porque o diga eu, Dime. Tiñades que ver con que primor fun escollendo as mostras. É como Evaristo, é o que lle chama Evaristo. Recollida seletiva, meu home. Claro. Recollida... Claro, só valen as mellores. Sí, que para iso non hai nada como vivir así ao aire libre, entendes? Por iso Anselmo me deu chollo a min. O primeiro daba un poquinho de noxo. Veño, sí. Sí, pero despois fomos facendo... Por min agora, estaba recollendo mostras unha semana inteira. Unha semana inteira. Claro. Eso sí que é muiñada, unha semana inteira. Sí. El col cuspió plomo y otro cuerpo sin vida rodó por el salón. Ponlo aquí. Piu. Mas sabes o que? Se eu pon aquí, ten que ser, Ten que ser. Terá que ser, non? Ten que ser. Xa te callo, dijo, que tal flotas? Eu? Pero, por que? Flotas ben, ti, flotas... Xa sei de que ides. Ti flotas ben. Ai, que carallo. Ti flotas ben. Venga, aquí ímolo pasar. Pero, onde imos? Ímolo pasar moi ben. Moi ben. Tedes unha media para mí? Temos só. Pero eu flotar. Que é o Sheriff? O que queda de pé? Non, que son o indio. Eu son o indio. Purjao! Que pasa? Non, cabrones. Non. Que te decías? Flota! Mira, este é Ladislao.
Que cousiña máis linda. Hai que vacinarse, Un couto non pode andar por aí cheo de pulgas. Mañán imos ir ao veterinario para que che implante un chip. Por se te perdes. Oh, que fixaches la casán? Estas cousas hai nas que facer no seu sitio. Ui, moito vas ter que aprender. Tempo de andazo en Portosás. Semente nova para un neno que quere nacer e os nosos homes disputándose unha paternidade por decidir. A última palabra tena esa nai en potencia, pero tanto ten. Eles vanse anulando entre sí. Gañará aquel que non cae ao mar. De momento xa van dous. Un deles recuncou 6 veces, aboiou e volve a encabezar a quiniela. Viriato, o candidato con máis puntos, seguido de preto por Carlos e Manjui. Unha vez máis, o paradoxo, a violencia que defende a vida, sempre que esa vida non supoña unha morte. Mira, Celia, a túa campaña está resultando patética. Brais é un alarmista. Unha chapusadura non ten importancia ninguna, xa se carán. Pero se eu non o dixo pola chapusadura. Digo porque as cousas que faz non son normais. Como podes gratificar a un doador de seme? Ai, non? Pois non puxen unha unidade móvil na praza porque non me deixaron, porque senón... Mira, o único que vas a conseguir con isto é pasar aos anais da historia de Portosás. Sabes? Como Celia I escandalosa. Miro polo noso senso. Que queres que quede? Cos brazos cruzados mirando como merma o senso cada día ou que? Mira, o que che dixo é que os homes agora quentáchelos e agora basta aguantar. Ah? Pois se quentaron, que se quenten axiña que se volvan a quentar, que vou a vai. Veño polo do esto. A 50.000 que son? Por litro ou chega con menos cantidades? Xo pon aquí ben, claro. Celia, por favor. Mira, Tarasido, eso caducou. Entrégalle o teu tubiño aí a Celia, que ao mellor ten un interese particular na túa recollida. Non lle fajas caso, está un pouco nerviosa porque ten moitos contratos. Que, Paquiño? Concha, vais a apuntar na ensinanza esa para adultos? Concha xa é adulta demais. Total, para que? Xa sabe ela abondo. Abondo. Vaya home que ten tamén. Deixo, María, que como el ten unha dúcia de máster, pois ten que falar. A min tanto me ten. Mentre se quede tempo para atender a casa e a facenda... Ah, é logo. Que generoso. Tenche unha sorte, Concha, contigo, que non se aguanta. Ir á escola agora de vella, a quen se lle conte. Xa son ganas de dar que falar e de perder o tempo. Non che interesa, non, claro. Unha muller con coñecementos mete respeto, non si, Paquiño? Home, mete medo. Canto máis segiña, máis segura. Esas son as vosas armas. 6 veces, 6. Chimparonme o mar como un fardo. Pero, home, como te deixaches tantas veces? Inmovilizaron, eran 3 contra 1. Petróleo, Currás e Taracido. Quero denuncialos por agresión. E como sabes que eran eles? Eran eles. Si en encarapuchados podían ser outros. Eran eles. A primeira vez finxían a voz e usaban nomes falsos, pero a que a segunda xa empezaban a insultarse entre eles e a chamarse polos seus verdadeiros nomes. A terceira quitaron as medias. Que, por certo, non sei de quen serían. Camaristo con eles. Ai, por favor, que mafiosos de pacotilla. Quero que caia sobre eles todo o peso da lei. Isto é intimidación, alevosía, aseñamento e, ademais, é de moi mal gusto. Sabela, perdoa, Viriato. Quero poñer unha denuncia contra Petróleo, Currás e Taracido. Chimparon o mar. E roubaron o tubo coas mostras. Roubo con intimidación. E, ademais, houbo abuso de confianza porque me deron unhas medias para que fose con eles. Feitusa, estos xa son delincuentes en serie como nas películas. Para que eran esas mostras? Pois, primeiro, para analizar, e despois xa se verá. Ti sabe o tempo que me levou, e o esforzo que me levou recoller todas esas mostras. Abrímola e punto, e acabouse. Abre a ti, que ti tes máis maña que o noso señor, che. Non, abre a ti, Currás, que és máis vello. Máis vello un par de meses. Moi ben, pois o máis vello manda. Así que... Ala, veña, abre aí, chavaliño, veña. Abre, pois abro e xa está, e acabouse. Mira, non abra nada. Que? Agarramos, collemos e tiramos con todo. Ha de ser leitada como a de todo o mundo, veña. Se cadra é máis espesa, algo especial ten que ter,
Algún... Abrímolo, veña, abrímolo. Bueno, abre, veña. Saca, veña. Quietos. A ver, deixame a mí. Meu pai, isto que é? Son controlos. Ai, miño. Eu nunca tal cousa vir, A bolsa tamén é así. Que va? E con isto queren facer un neno. Cadabras! Cuidado. Ui. Daqui non pode sair nada bo, Ti non lle venderías un nitrato ao xuiz? Eu quería venderlo, pero non sei por que non mo compra. Este home está moi mal, anda na droga, porque a droga toda baixa aos xoguetes, xa. Sí, miña. Oi, Juan, lle meteron unha patada e ten aí todo calado, Oh, Evaris. Yo lo collan a gloria, Que tes aí, papi? Concha, que alegría verche, Deixádenos ver eso, que? Como sexa teu, vouche desgraciar. Meu non é de Carlos. De Carlos, non? Dame eso agora mesmo, Celso Puga, dame É eso. de Carlos, eu isto non che podo dar, que é de Carlos. Non podo. Dame eso. Ala ti, Estabades celosos. Andades todos empoleirados por empreñar a Paula e como non vos escolleron. Sodes unha panda de ladróns e de canallas. Parece mentira. Homes feitos e dereitos pelexando por sementar como se fosen Nitramón. Oi, se sabe. Está ben que remexe na casa, a mover os cadros, a malos xarróns e todo eso, non che dixo nada, pero a mí gusta meter as cosas do taller na miña man, a ver se me deixas gobernar a mí. Xa, pero que estou buscando un arandela, eso é. Hai unha arandela, pois... Eche ben fácil pedir unha arandela. Ois, mira, deixame unha arandela que me fai falta unha arandela, xa non che poño todo isto cuco para arriba. É que ten que ser unha arandela especial, nin grande, nin pequena, nin mediana, nin ancha, nin estreita, vai. Xa. Ti non andarás buscando un tubiño, non? Hazme decir algún día o que é o tubiño aquel. Ti saberás, pero ben ajochadiños e cotes. Ves como busco o tubiño? Xa non é arandela o que buscaba, logo. Mira como cambia o asunto. É que non aturo, Manjui. O que? Home, eso de que lle vayas dar un fillo a Paula que queres non me fai gracia. Esa está. Que lle vou dar un que a quen? Vale inseminar artificialmente. Artificial. Toda vilo sabe. A mí gusta facer as cousas ben feitas, Unha cousa ben feita ben merece, e que non fai ben parece. A min esas tolerías non sei de que me estás falando con eso ti. Faláchesme de ter un fillo, pero non sabía que fora tan importante para ti. Pois claro que che falei de ter un fillo, pero eu máis ti. Ou seja, eu contigo, non con todo o lugar. Ou a ver se pensa que eu son aquí, logo que pensa que son eu. Anda, carallo. Tens cada cousa ti tamén de cabo de escuadra. A ver, Paco, dillo ti, che. Francisco! A ver, é que ti non eres vendada, Concha, ti non eres vendada. A ver, as flores non se reproducen, mona. As flores non están casadas, mona. Que ver, che. Vos tedes compromisos e non podedes andar por aí sementando como a un camión cisterna. Concha, pero é por unha veciña, muller. Se for unha de Cormelli, é aviada, Pero por unha de Portosal fais o que faga falta. Hola. Hola, guapa. Te digo que queirades, convido eu. Un cacaoña. De ti non queremos nada, desgraciada. Nin me mires, nin atrasido tampouco. Que te mates ti tamén, Concha. Veña, pedide algo. Eu sirvo, pero ti tes que dicir o que se lavas, xa. Pois que me pasou algo moi especial. O mellor que me podía pasar nestes momentos. Ui, ese brillo de ollos, esa placidez. Eu empecé así, os 9 meses tiña Carmiña, Daquela xa arrombaches con Carlos, logo? Que? Ten cuidado que ten todo estragado por aí, Ai, así que xa está, chica. Por eso estaba Couto esta mañá mercando un biberón na farmacia. Ai, non era boa, non era boa. Ven acá. A que estaba contento. Eu esperando para darcho todo e vestía de tralo feito, non? Pero vos des que estades falando? Oye, do fillo ese que querías ter. Estaban todos desesperados por axudarche. Acabáramos. Que? Mira, a ver, explícome. Eu quería ter ese fillo por meu pai, xa sabedes como estaba polo de Ladislao. Pero eso xa é historia. Ai, sí. Atopou un cadeliño e xa ten a quen coidar. Que me cajina. Un cadeliño.
Vaite lobiño, vaite dai, que o noso cansiño non é para ti. Tiña razón, María. Eso de ensirar a xente para que teña fillos non son formas. E menos por decreto. Pero, Senso, ti ben sabes. Despois eu estaba moi sensibilizada co tema. Cos embarazos? Pois se me explicas? Xa, é unha desconfianza miña. É que tiven unha falta, Unha falta? Unha falsa alarma, ben sabes. Pero ti aínda... Ai, pois... Pois logo é unha sorpresa, non, Celia? E de quen viría sendo logo? Precisamente a ti cho vou dicir. Podría ser de calquera. Ou é que non sou eu muller aínda para atraer un home? Muller, eu non digo eso, pero... Dame a impresión de que un neno mellor saía coa barba recortadiña e todo. Papá, non dijas parvadas, anda. Chama aí asuntos sociais e que devolvan os canastrais á tenda, anda. 50 canastrais para 50 nacementos, desde logo. Faz uns cálculos, ti. Haberá que buscar outras estrategias para incrementar o censo. Si, ou polo menos que non marche a xente que está por falta de traballo. Tes razón. Chamarei á xunta para que mande bolsas de emprego. O traballiño sae todo, nena. Certo. Que hai, Carlos? Hola, Rosa. Vin porque me dixeron que che tiraran o mar e estaba un pouco preocupada. Nada. Foron cousas de 3 homes envalentonados polo alcohol, seguramente. Notábase que estaban algo bebedos. Mellor que o tomes así. Tamén tiraron a Viriato. Xa, pero hai 6 veces. Pensei en denuncialos, pero... dixen, total, para qué? Nas vilas sempre hai estas hondonadas de violencia, entendes? Divírtense facendo o bruto, pero non pasou nada, que máis ten? Xa. Esas luvas? É que veño de recoller máis mostras. Que o peor da agresión foi que me roubaron toda a colleita anterior. Tiña que dicirche que outro día estive un pouco borde e que o sinto. Non te preocupes. Será o andazo que afecta a Portozás. Que pa diante co das mostras, ao principio cabreime, pero se é polo ben de Paula, pois... Polo ben da comunidade, non, Rosa? Sí. E de paso aumenta o senso. Mellor que mellor. Sí, claro. Paula é unha boa tipa, caime ben e... Se é por ela, ainda por riba hai voluntarios. Pero as mostras para Paula? Se son excrementos de Locustela lucinoides. Que son excrementos? Sí. É unha ave que está caendo enferma. A Selma encargoume de recoller mostras para analizar, porque pode contaminar. Eu preocupada. É que é preocupante, Rosa. O Saltón dos Furos está en vías de extinción, entendes? Están caendo enfermas, hai que curalas. Pois que as curen, Non, como que as curen? Que as cure quen? Non, a natureza é cousa de todos. Entendes? A natureza non é que sexa cousa de todos, é patrimonio de todos. E cando digo patrimonio de todos non quero dicir do ser humano, senón de todos os seres vivos que habitan o planeta. Comprende? O que hai que considerar é a Terra, o planeta, como se fose un gran edificio, e todos somos inquilinos dela. Pois, daquela, como nas comunidades de veciños, hai que ter unha convivencia para deixar que as cousas sexan sostibles, calquera explotación de recursos naturais, etc. En época de apareamento, a Locustella lustimoides fai ver a súa plumaxe colorista e brillante. Ata que conseguiu que vísemos o programa de Animaliño non parou. E cando conseguiu, botouse a dormir. Por iso tiña tanta ansia. Non me extraña que ahora tanta natureza así na televisión dá sono, O cortexo comeza xuntando os peteiros a xeito de ataque frontal. Mira por aí. Home, que agina. Mira como lle mata o peteiro nas plumas. Mentres a Locustella rodea coas patas ao macho, este deixase facer marcando o seu terreo. Que interesante, Evaristo. Interesante, interesantísimo. Mira, mate o peteirinho. Así na tiña, mate que aniñan exactamente. Como son os animaliños? Ai, que desvergonzados son, me cagina. Ai. Oi, ó.
Ui, que vai disputar Sabela.